hai camiño para a paz é o camiño. Existiu unha guerra boa e unha paz mala. A humanidade debe ponerlle fin á guerra ou a guerra porlle fin á humanidade. Si desexas a paz, non fales cos teus amigos, fala cos teus inimigos. Non, aquí non quero dor. Cando o poder polo amor supere o amor polo poder, o mundo saberá que é a paz. Se todo o mundo demandase paz en vez de outro televisor, entón habería paz. A paz non pode manterse pola forza, só pode acadarse polo medio do entendemento. Aquí non quero Paz, amor e empatía.